Un grupo de persoas de Chantada propoñen unha fin de semana alternativa na vila. Organizaron unha serie de actividades que se levarán a cabo o venres, sábado e domingo, días nos que se realizarán asambleas populares, actividades no medio natural e charlas. Unha iniciativa que ten como finalidade coñecer e debater a actualidade do sistema económico, político e social no que nos atopamos. Pois coñecer un poquinho máis o que está pasando neste sistema, na realidade na que vivimos, e contribuir pois desde o que podamos a divulgar eso que creemos que non coñecemos e que non nos dicen ao mellor os medios de comunicación tan explícitamente. E tamén supoño que compartir un pouco as ideas entre todos, non? Sí, claro, exactamente, por eso tamén falar a posibilidade de que canto máis xente forme parte destas actividades mellor, e as reunións son totalmente abertas, para eso que a posta en común é fundamental. O feito de que nos reunamos 10 personas, o obxectivo sería que sexamos 20, e cando sexamos 20, pois, o máxima xente posible, poder chegar aos que non estén presentes tamén, por estas actividades que vamos levar a cabo. Deste xeito, as actividades darán comezo mañá ás 7:30 da tarde coa Asamblea Popular de Chantada que se celebrará na Praza do Cantón. Na xornada do sábado realizarase o Foro Galego de Asambleas de Cidades e Vilas, reunión que tamén se fará no Cantón e que se desenvolverá durante toda a xornada a partir das 10:30 da mañá. Podes participar de oínte e coñecer como funcionan estas asociacións en este traballo en común entre distintas cidades e vilas galegas. O domingo comezará a xornada alternativa cunha actividade no medio rural con saída dende Alameda ás 10:30 da mañá. Xa pola tarde levaránse a cabo 2 charlas que se celebrarán no casino, sobre saúde ambiental que levará a cabo a Sociedade de Mercuriados de Santiago e outra que baixo o título A situación actual, análise e alternativas impartirá Félix Rodrigo Mora. Que é un pensador político e social moi contrastado, que dá unha visión un pouco, dá unha revisión quizais a historia recente no marco político que igual diverxe un pouco do que en realidade todos timos como tan claro de sempre, non? Desde os libros de historia e demais. Pode estar moi interesante. Deste xeito, o colectivo dará por finalizada esta fin de semana alternativa en Chantada, aberto ao público en xeral, os que invitan a sumarse a esta serie de eventos nos que tamén se inclúe a presentación da web Unha couce á saia, nova ferramenta do colectivo e rede de traballo voluntario. Animar a calquera persona que teña unha proposta ou que teña algo que lle ronda a cabeza que dice, isto podíase facer tanto no ámbito local como desde temas de actualidade como pode ser a reforma laboral que está aí, e comentar que hai estas propostas que xa temos prefixadas para ese día, están xa expostas ali diante do buzón, ou seja, que quen se acerque por ali pode mirar se lle interesa ou non o programa, e no caso de que non lle interese, facer que lle interese un pouco máis a través das súas propias propostas.